Durante a planificación de actividades das festas de setembro programouse un festival de saúde natural. En que derivou isto? Na administración promocionando terapias e produtos sen ningún tipo de respaldo científico como se fose unha alternativa médica máis. Non obstante, esta situación non rematou aquí. Cando Pontarés en Común exixiu explicacións á concelleira de Saúde e xefa de servizo do Centro de Saúde, Raquel Plana, esta afirmou descoñecemento sobre o tema. Tendo a oportunidade na man de recoñecer a irresponsabilidade de promocionar terapias sen base científica, decidiu comparar terapias comprobadas como o yoga con terapias como a hipnose. Coa saúde non se xoga o quimicefa. Hai algo importante que debemos ter claro. A ciencia da saúde debe mudar o seu enfoque. É hora de adoptar un enfoque biopsicosocial que coloque ao paciente no centro do tratamento. A miúdo atopámonos cunha brecha entre os estudos científicos e a súa aplicación na práctica médica. Este atraso facilitou a proliferación de escolas pseudocientíficas que atoparon neste baleiro un nicho de mercado co que beneficiarse a costa do descoñecemento e a falta de regulación. O desafío radica en non metelo todo no mesmo saco. Como xa dixen antes, dentro das terapias alternativas figura o yoga, que ten beneficios comprobados, pero tamén recolle outras como a hipnose, que carece de evidencias sólidas. En conclusión, é fundamental mellorar o noso sistema de saúde, permitindo adoptar un enfoque moito máis amplio e áxil na aplicación do coñecemento científico. A meta final é un sistema sanitario seguro que se fortalezca e mellore continuamente, sen entrar en conflito con prácticas beneficiosas como o pilates, a meditación, o yoga ou o contacto coa natureza.